Fai case 20 anos da Guerra do Bonito de Burela o conflito que enfrentou os mariñeiros españoles cos ingleses e franceses por praticar estes últimos pesca ilegal nas augas do Cantábrico. Os mariñeiros bureleses e eh, asturianos de Cantabria e do País Vasco pois tuveron un conflito que cos franceses porque eles utilizaban as volantas que cuadriplicaban o, o tamaño permitido, arrastraban todo o fondo do mar. Breixo e Adrián Burelenses, e titulados en producción a Escola de Imaixes Son, decidiron rescatar xuntos as testemunhas daquel acontecemento recollelas nun documental coincidindo co seu 20 aniversario o ano que ven. El sacou o tema da, da Guerra do Bonito, da Gabriel. Entón, bueno, pues, xuntámonos, nas vacacións pois, vamos organizando un pouco, falando coa xente que non habrá problema. E así foi un pouco o origen de todo. E aproveitando o vixésimo aniversario, eh, falar ca, ca, as institucións de aquí, pues, pois, deixar un DVD aí na asociación a Moncloa, outro no Concello, nos institutos, porque nosotros deste feito tuvemos constancia, pero mínima, non? Unhas imaxes que nos enseñou unha profesora en unha clase, pouco, pues, pois, ter un, un documento audiovisual completo, pois pues, supoño que ellos gustará a xeracións que viñan. O audiovisual dará voz a testigos do momento máis tenso vivido en aquel conflito. O barco francés La Gabriel era capturado con aparellos ilegais pola flota boniteira española elevado a Porto. Xusto aquí, na que agora a bella lonxa estaba Gloria, esperando xunto a multitude de burelenses a chegada das embarcacións. Que eran moitísimos, 400 e pico. Eh? Eran moitos. Entón foron entrando, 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 Tiñamos medo que pasara algo, que hubiera que tiraran, que tiraran tiros, que mataran a alguén, porque eles traían armas, pero no, no, eles non se meteron con aire. Un fito histórico contado desde os ollos dos propios protagonistas. Todas as persoas que entrevistamos, pois ven, traballaban aquí no mar daquela ou unha cofradía, estiveron ali, viviron o conflicto, viviron os problemas cos franceses, os rifirrafes, os... todo xente que viviu daquela, fai 20 anos, e é, é que o, o quere contar. Para rodaxe contan con material técnico prestado pola Fundación TIC. Deixanos iluminación, eh, sonido, micros, to, o sea, total accesibilidade, vamos. Que falas con outras persoas, ao mellor que estudiaron outras escuelas, en outros ambientes que xe dicen que mellor non que non esa accesibilidad, vamos. O documental estará rematado nos vindeiros meses e sairá a luz a principios de ano.